15 minutos sobre as 11 da noite. Xavier vence, boa noite. noite. Portavoz Nacional do Bloco Nacionalista Galego, con moita actualidade hoxe en relación o que está acontecendo neste país eh, na política deste país. Eh, última hora. Eh, acabamos de coñecer que hoxe mantiveron un encontro vostede mesmo con Xoso Manuel Beiras. Para que? Si se pode preguntar. Bueno, pois pues foi un encontro privado e particular para falar de como vemos a situación cada un dos dous eh, era un encontro que levaba pendiente xa bastante tempo, desde antes do verán, e, eh, polo tanto, foi un encontro que espero que, que sirva para que entendamos mellor en que estrategia está cada un, non? E pola parte que lle corresponde a vostede, entende mellor a estrategia na que está Beiras? Pois si hai de ser sincero, non, non de forma moi clara. Non, eu, eh, a verdade é que Espero que, que aposta pola que algúns estamos neste momento que é construir unha grande candidatura galega de unidade sexa finalmente a aposta pola que aposte tamén va, eh, Beiras, valga a redundancia. Sí. Non? Pero neste momento a verdade que non o teño moi claro, non? De feito, mañán presentan un acordo, Pre -acordo. Un acordo político eh, con Podemos e con Esquerda Unida eh, nun marco e nun contexto no que parece que define pois, un proxecto de, de candidatura, ou polo menos así parece que o anuncian. Non? De, nos, desde logo, esperábamos que eh, pudera haber aínda un espacio para o encontro, eh, para, para poder, eh, de algún xeito, sumar esforzos nesa candidatura galega de unidade. non, porque, si, porque eh, non dou por feito sí. que eso mañá quede cerrado, pero, desde logo, Xa. bueno, pois dá a impresión de que está bastante avanzado esa outra proposta. Por que cree que Beiras está eh, nesta tesitura actual, tendo en conta máis que ten xa 79 anos, que non é un neno? Un... Por que cree que chegou aquí? Pois pues non sei, eso sí que non o sei, eso terás que preguntar yo a él. Bueno, le, pero... si non me algo aclarou nese encontro. Non, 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 no, porque tampouco non era iso, eu o que formuleille, pois pues, calera o proxecto no que está embarcado neste momento o BNG, que estamos desde as eleccións municipais para acá apostando claramente por unha candidatura de unidade, para iso renunciamos ás nosas siglas, para poder facilitar a confluencia de todas as forzas políticas galegas, e tamén para poder sumar ao redor desa candidatura moita xente que non milita en ninguna das organizacións, polo tanto, facer unha candidatura de amplia base cidadán para ter eh, unha candidatura galega, sí ambición de ter un grupo, un grupo parlamentar, parlamentar grupo. propio, propio, eh, soberano no Congreso, eh, e polo tanto bueno, expliqueille calé, eh, os pasos que se foron dando e eh, o espacio que desde o noso punto de vista hai ainda para que a NOVA e uh -huh. outras forzas políticas se podan incorporar a ese a ese uh -huh. proxecto, non? No me quedó claro si finalmente va a ser esa apuesta final de ESO o si van a seguir, digamos, eh, consolidando eso que en principio se albisca, que es esa alianza con Podemos esquerda Unida. Bueno, estamos, con, estamos conversando con Xavier Vence, está en la mesa continua con Osadina, está también Manuel Lago, muy buena noite. Venancio Alcines, muy buenas Hola. noches. Julio Sequeros, muy buenas noches. Hola, eh, decíamos efectivamente que mañana se presenta ese preacordo eh, que en principio eh, parece visibilizar, eh, señor Vence. eh por onde van as cousas eh en, en algún momento tivo o convencemento de que ese acordo de todos era posible ou sempre sobrou alguén nese preacordo. Eh, por exemplo, podemos. Bueno, nos eh formulamos no seu momento unha proposta que era de obxectivos políticos para conformar unha candidatura galega. E decidimos que ademais de renunciar ás nosas siglas, eh poderan participar nel todas as forzas políticas, sin ser nacionalistas tamén, que eh, compartísen ese objetivo. Non? Por lo tanto, era posible dentro de, de, ese, de ese plantexamento que era que irrenunciable entrar para o bloque. Pois que fora unha candidatura galega e que fora unha candidatura que vai para ter un grupo parlamentar propio no Congreso dos Diputados que non este supeditado a disciplina, a, a disciplina de, outro. de outro grupo parlamentar como poda ser o de Podemos ou de calquer outro sino que vaya a, a, ao Congreso a defender os intereses de Galicia respondendo ao que en Galiza decidamos as forzas políticas E esta segunda, segunda parte ciudadana... non estaba garantizada? Non, non ya garantizaron o bloque? Non, non sei, calé o no, proxecto. Entendo, sí. entendo que o proxecto que, que ten Podemos, que ven formulando Podemos, é que o que quere consolidar un grupo parlamentar de Podemos eh, potente, mesmo fala de que as súas candidaturas serán candidaturas co, co coa denominación sí, de, Podemos, de Podemos de algún xeito. Claro, pero eu supoño que se produciron negociacións a catro bandas ou non? Non se chegaron a sentar nunha mesa todos? Non, eso nunca, no, nunca se produciu. Non, non. No. Claro. Entón, non sabes exactamente calos eran os puntos de desencontro. Hubo eh, reunións de, de dous a dous? Ou... Eu entendo que as eh, negociacións que houve polo que trascendeu, ¿no? Pois son reunións entre Esquerda Unida e Podemos por un lado e a Nova e Podemos e Esquerda Unida en algúns momentos por Pero outro. Pero dende o bloque convidouse a, todo, a todos os actores ou non? Nos, desde o BNG, convidamos a todos, de feito nas reunións que houbo no banquete de Conxo asistiu, sí. asistiron personas de diferentes organizacións políticas e na reunión que houbo o fin de semana pasado en Santiago, que asistiron sí. alrededor de unhas mil persoas, había persoas de diferentes forzas políticas, non había pois pues, unhas oito forzas políticas eh, representadas eh, entre las ONG, pero outras outras máis e había xente cidadáns eh, non militantes e había pois pues, tamén sí. persoas mesmo de Podemos, non había había eh, unha pluralidade moi moi ampla. Por lo tanto, todos estaban convidados a participar en ese en ese foro, en ese en ese encontro que era para enriquecerse da maior pluralidade posible, non? Coa idea, eso sí, o que tiña de, de na convocatoria de iniciativa pola Unión, eh o obxectivo era eh aqueles que quixeran vir para eh configurar unha candidatura galega para ter grupo parlamentar propio, sí. esa era a idea a idea guía, non? ¿Quién cree que está sendo máis generoso e menos generoso neste proceso? bueno, non quero calificar a nadie nin aos demais, eu o que podo decir é que o BNG eu creo que está sendo absolutamente xeneroso, non? É xeneroso en todos os sentidos, no sentido de que eh, decidimos eh, renunciar ás siglas do BNG para facilitar a conformación dunha candidatura moi ampla eh, por outro lado poñemos todas as nosas enerxías e a nosa forza, o que é unha organización consolidada en todo o territorio para contribuir a esa, a esa candidatura E por outro lado, puxemos, digamos, uns puntos mínimos, tan mínimos, que creo que son de fácil cumplimento para calquer forza e para calquer cidadán que se vexa como, como galego e que queira ter unha voz propia en Madrid, porque básicamente esas son as condicións de partida. Que opina de Podemos? Bueno, eu creo que Podemos eh, é algo que foi evolucionando ao longo do tempo. Inicialmente, creo que foi un, unha, unha, unha forza política que conseguiu eh, ilusionar a un certo sector de xente con un discurso pois, pues, moi, eh digamos de amplio de amplio espectro e de contestación sin propostas concretas a medida que foi concretando creo que foi perdendo moita frescura e foi perdendo moitos aderentes e simpatizantes polo camiño e tamén creo que é unha unha forza política que ten moi pouca base, moi pouca organización, un proxecto moi pouco claro e eh, que no fondo vive ou se ou se alimenta dunha ilusión, non? Unha ilusión e é que eh, moita xente creía que podía ser unha ferramenta para cambiar moitas cousas, non? Na medida en que o paso dos últimos meses as, as últimas eleccións desde Andaluza para cá e en particular nas catalanas, eu creo que esa ese factor de ilusión creo que crebou, eh, pinchou de algún xeito o globo da ilusión eu creo que neste momento claramente é un proxecto que está perdendo eh, bastante simpatía e tamén porque creo que mesmo o que no seu momento foi unha fortaleza de comunicación Eh, neste momento estáse empezando a ver as costuras, non estáse empezando a ver que, bueno, hai un estilo, a Pablo Iglesias. Eh, hai un estilo e hai un discurso moi moi centralista, unha un sistema de mando na organización moi vertical, todo aquilo que era de abaixo a riba, iso quedou moi atrás, eu creo que hoxe un dos partidos, digamos, máis máis verticales e, ademais, eu creo que o discurso que en algún momento facía con respecto ás nacións que era o dereito a decidir, xa descubrimos que o que había detrás disso que non era realmente eh, nada sincero. En este momento, eventual candidatura única galega que, polo que vemos, eh, parece que ten algún problema, cree que Podemos resta máis ou suma máis? No, eu creo que eh, todos, aqué, todas aquelas contribucións e forzas que puidera haber a unha candidatura en clave galega Eu creo que todos podían sumar algo, todos eran, eu creo que benvidos. Pero o cual tó, o cual non quere decir que que eu crea poste, que por exemplo, viríase facendo campaña electoral con Pablo Iglesias. Bueno, eu creo que non, unha candidatura galega non necesita de padriños, non? Non necesita, eu creo que os militantes de Podemos en Galicia, se si son eh, realmente eh, políticos e persoas con, con visión e con compromiso, pois supoño que poden facer unha campaña política sin, eh, digamos, o padriñazgo de, de Pablo Iglesias. En todo caso, non é iso que eh, aspiraríamos en calquera caso e que fora unha candidatura urdida desde aquí, con un proxecto e un programa desde aquí, que é o que estamos facendo, e que os que participarán foran mm. tamén as persoas que representan algo no, no noso país. Mm. Eh? Bueno, temos moitos asuntos que compartir con Xavier Bence, pero este é un dos asuntos fundamentais que ten que ver co que está sucedendo nestes momentos no país, así que pido, eh, primeira intervención, vou empezar por, Manu, por, por Manuel Lago. Eu vou fazer unha pregunta difícil ao meu amigo Xavier. Eh, as, as forzas que, que presentan mañán, parece un, un acordo, Levan trabalhando xuntas un ano no? eh, A Nova e Esquerda Unida Mais, con Ague E eh, con Podemos As candidaturas eh, de unidade popular Para os concellos Foi un erro do BNG Non entrar Nesa dinámica unitaria eh, Para as eh, candidaturas Municipais en Coruña En Santiago E para que non quede só so en pasado É un erro que o BNG este non este participando nos gobernos eh donde hai gobernos progresistas nas eh, bueno, progresistas de esquerda e eh, nacionalistas nas cidades e mesmo teña un certo nivel de confrontación entre eles. Eso non explica en parte as dificultades que hai para conformar esa candidatura común. E mesmo, dézame completar, non quero eh foi un erro non entrar en AGE. Bueno, vamos a ver empezando pola cuestión de, da, da, da política con respecto a, aos gobernos que hai agora en algunhas das, das cidades. Eu primeiro debo decir que hai diferentes eh, cidades e vilas do país onde estamos gobernando, gobernando conxuntamente. Eh, por exemplo, en Cangas hai un goberno eh, tripartito onde está unha candidatura, onde está o BNG con eh, persoas de Esquerda Unida, de Podemos e eh, de, e de ANOVA, non? da FPG. Eh, Hai outros gobernos onde estamos participando con candidaturas que saíram desa matriz. Eh, hai, eh, por lo tanto, diferentes situacións. Desde logo, en calquera delas, o que hai é unha política eh de aberta colaboración cos gobernos que responden a ese, a ese perfil. Non? Eh, tanto en Santiago como en Coruña hai digamos, unha disposición a colaboración que se manifestou desde o primeiro momento e se está cumplindo, non? o cual non quere decir que haxa que coincidir en todo, obviamente. Non? Eh, e despois, con respecto a, a, ao que foi a estrategia electoral, bueno, o BNG apostou por unha, por unha línea que era ampliar a base social eh, das candidaturas do BNG coas pois asambleas abertas, Eh, conseguimos eh, configurar asambleas abertas na maior parte dos concellos do país, en 260 concellos, e ao final temos un número de, de, de concelleiros en todo o país moi importante, que son 470 concelleiros. Eh, obviamente, eh, eu creo que o resultado que está a vista, o resultado está a vista no sentido que hai unha representación municipal e un poder municipal, temos 30 alcaldes, co gobernamos en 45 eh, concellos, que son, eh, digamos, é eh, o resultado do apoio ao BNG. Hai, na contraparte, hai dúas experiencias concretas que son singularmente exitosas, que Coruña e Santiago. eu creo que hai que analizalas cada unha delas, nas súas circunstancias, e o que ocurre é que eu creo que non se pode generalizar eso ao que ocurriu en todo o país, porque son dúas experiencias singulares, sí, sí, dúas, dúas, ¿no? dúas cidades que tiñan unha situación no seu goberno moi peculiar, e onde as alternativas, pois pues, ao mellor, non acertaron a crear a, a, a ilusión de que, se, de que podían derrotar o Partido Popular aí, e si se creou ao redor desas outras candidaturas. Por lo tanto, eu creo que son dúas experiencias singulares que tampouco non permiten a súa xeneralización. En mm. En todo caso, por parte do BNG hai unha valoración sobre o que foi esas experiencias e hai unha vontade de colaboración que queremos que ten que ser sempre eh tamén en sentido recíproco, porque en Pontevedra, onde goberna o BNG e eh, fáltalle un concelleiro para a maioría absoluta, tamén quero recordar que hai unha política da Marea de Pontevedra que é absolutamente agresiva co goberno eh do BNG, non? Por lo tanto, eh non hai ningún exemplo comparable á inversa. inversa, non hai non hai ningún mm. ningún concello onde mm. alguén pode decir que o BNG claro. ten unha política agresiva con respecto eh, a calquera eh, Este que diagnóstico BNG, que seguramente coincidimos todos en el eh non é un motivo de confusión absoluta para a xente que bueno, a xente non sabe moi ben de que vai cada un bueno é certo que estamos nun momento de confusión total porque o panorama político está absolutamente convulso hai mil propostas mil iniciativas, mil grupos emerxen sobre todo no espacio eh, da esquerda, pois pues aparecen grupos e... Eh, moi fragmentados a cada pouco e é certo que para unha gran parte da ciudadanía resulta moi difícil seguir eh, digamos, as liñas mestras do que ofrece e do que hai no panorama político. ¿no? nos desde logo no, no BNG apostamos porque haxa clareza, porque haxa un proxecto, nos cando apostamos agora por unha candidatura galega de unidade, sí si que tratamos de perfilala eh, con uns puntos mínimos, pero que se xan moi claros. Non, non se trata tampouco de sumar por sumar, sino de sumar a todos aqueles que comparten uns sí. objetivos mínimos. Eh, no? eh arrepentimos o bloque de non participar no proxecto de AGE? Bueno, afortunadamente non participamos neso, porque o Xague non existe, como din os seus portavoces, non? O Xague é unha, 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 unha un espacio absolutamente fracturado, polo que eles mesmos mm. recoñecen, non? Por iso eh, se empezan novas eh, aventuras, non? Por lo tanto, afortunadamente, afortunadamente mantivemos un proxecto, un proxecto que ten moitas cousas mm. que mellorar, pero en todo caso é un proxecto cunhas líneas claras e cunha base organizativa en todo o país que obviamente non ten ninguna das organizacións de AGE, non? Benancio. Mira, eh, Xavier, cando te, te preguntaban sobre que cedía o bloque para aguantar esa candidatura, tú decías la renuncia a las siglas, decías la fuerza que tiene vuestro, vuestro partido, y decías un tercer elemento, que era unos mínimos programáticos. Y ahí yo es donde me quedo preocupado, ¿no? porque al final, si vamos con una candidatura gallega, es ideal, es decir, a mí un grupo parlamentario gallego propio, me parece una buena cuestión, pero si vamos a un grupo parlamentario propio, con unos mínimos programáticos, ¿qué nos queda? ¿Qué ese grupo? El grupo al final lo que va a ser es una medida de presión presupuestaria. O sea, lo que vamos a hacer es seguir el juego canario, el juego que ha tenido siempre Coalición Canaria o que ha tenido las fuerzas catalanas, de decir vamos a ser un grupo de presión para poder alterar los presupuestos en defensa de Galicia, lo cual no está nada mal, de por sí ya es un elemento a favor, pero el juicio no es suficiente, porque estamos a la cola, somos la región de España o la autoridad de España que estamos a la cola de crecimiento, pero la cola es la cola, la cola. O sea, somos los últimos de España en crecimiento económico. Tenemos unos problemas estructurales que no los soluciona ningún presupuesto. O sea, el cálculo o la política de hoja de Excel de conseguir que me den un poco más que a los demás no se soluciona. Y, por ejemplo, no hemos sido capaces de hacer un pacto demográfico. Las fuerzas políticas gallegas, donde obviamente tú juegas un papel, tienes un papel fundamental, porque el Venegar es una fuerza fundamental de este país. No, no hemos sido capaces ni siquiera de plantear un pacto por la demografía, cuando todos sabemos, todos sabemos, que nuestro principal elemento es la demografía. O sea, nuestro principal punto débil está ahí. No tenemos y, y, y seguir, seguiríamos por ahí. Entonces yo lo que pienso es que está bien que planteemos candidaturas gallegas, está muy bien, pero ¿de qué nos va a servir si no somos capaces de hacer una agenda no de mínimos programáticos, sino de máximos? A ver. Bueno, eh muy brevemente porque comparto sí. esencialmente o que o que acaba de decir Sancines agora, eh desde logo un grupo parlamentar eh galego no no Congreso non é solo para ratear unhas eh, cantidades nunhas partidas presupuestarias que tamén son importantes e que é o que están tamén facendo, a, por exemplo, a representación do BNG neste momento en todos os presupostos tratando de eh, convencer e presentar propostas para que nos presupostos do Estado haxa máis fondos, máis recursos para proxectos que son de interese galego. Pero hai outra dimensión dese grupo parlamentar que mudar, axudar a mudar as políticas noutra dirección, porque efectivamente o problema noso é que temos unha economía en debalo, en, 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 en caída libre, eh, e iso, hai, iso solo se pode mudar mudando as políticas e tamén mudando o modelo de Estado, porque o que sí é certo é que coa recentralización das políticas que se produciu ao longo dos últimos anos, resulta que as cuestións máis esenciais que afectan a, a nosa economía, como é as propias políticas para sectores tan básicos como a pesca, como a agricultura, como sectores industriales, resulta que de novo se volven decidir en Madrid. Sí. bueno pues nos creemos que eso hay que invertirlo y eso un grupo parlamentar propio en Madrid tiene que trabajar para revertir ese proceso de recentralización y recuperar capacidad de decisión para eh, o no su autogobierno y desde luego un grupo parlamentar propio vai con uns mínimos, pero tamén vai con uns mínimos que son de romper con este tipo de políticas neoliberais que están destrozando as conquistas e os dereitos eh, sociais e destrozando os servicios públicos e, eh, digamos, fomentando de forma absolutamente irresponsable a privatización dos mesmos. Por lo tanto, eu creo que eh, o decir mínimos non quere decir que seña solo xuntar a galegos para ir ali a pedir unhas partidas maiores, sino que ir ali para cambiar moitas cousas, a orientación das políticas e, eh, sobre todo, cambiar tamén o que se vai a discutir no, no, na vindeira legislatura que é o modelo de Estado e que Galiza teña un estatus equivalente a Cataluña e o País Vasco tamén no futuro. Por certo, eleccións es que van ser o 20 de decembro, como eh, acaba de confirmar Mariano Rajoy nunha en entrevista televisiva, 20 de decembro, saben que había eh, dúbidas entre 13 e 20, finalmente serán eh, 20 de decembro. Eh, fáltame Julio, fáltame Adina, pero eh, hoxe fixemos un pequeno experimento, sabe que de vez en cando saímos á rúa, eh, quixemos ir para ver esta percepción que temos, eh, que eh, creo que vostede me acaba de decir que comparte, de que hai unha certa confusión na oferta electoral que nestes momentos representa O nacionalismo. Vamos a ver si la gente tenga cosa un poco más clara, Carlos. A menos de tres meses para las elecciones generales, el nacionalismo y la izquierda gallega buscan fórmulas para confluir en una única candidatura. De momento se han conformado dos frentes muy claros: por un lado está iniciativa por la unión y por el otro encuentro por una marea gallega. Hoy salimos a la calle para comprobar qué opina la gente de estos dos frentes y cómo lo relaciona con el nacionalismo. é unha opción política máis. O oh, hijo mío, pois pues que yo non sou nacionalista. É unha opción política válida, se é democrática. Para mí nada, para mí non vale para nada. No, no creo en nada de eso. É unha tendencia que digamos que ven arregada de fai moitos anos e que ao pensamento unitario desde Castelao hasta aquí. Non me siento coruñés, o sea, soy, soy español, pero non me siento español. Ui, el nacionalismo gallego, yo non soy nada nacionalista. É eh, unha cosa que non sinto bien. Para mí, Beiras. Digo que non lo sei. No, no, non hai líderes. Ahora, vence. En su día foi Beiras e a día de hoy eu creo que o trono está vacío. Beiras vai a cascadiño ah. Vence, non? Eu creo que Beiras. Parece ser que es Beiras, non? Es que hai ciudadanos e os nacionalistas andan en el medio. Porque o Bloque no tiene nada de que ver. O Venegar único. O Venegar, a nova esta, despois eu creo que Podemos tamén pode tirar máis para ese lado. O Venegar. O Bloque. O bloque e a opción de Beiras. Eu creo que representa unha opción moi válida e interesante. A mí representa unos valores que non se identifican conmigo. El bloque cambiou bastante, al principio era moi radical hace anos. A Forza Nacionalista Galega de toda a vida. Para mí representa Galicia. O bloque para mí é Beiras. É unha forma de Beiras e da xente que está con él de buscar un éxito político que non conseguiu estando dentro do bloque. A quen? Parecido al bloque. Si, sí, claro, a que es la de Beiras. A mi nada. É unha mezcla entre o BNK e a Esquerda Unida. Unha la de Beiras e outra é a outra. Me suena de ver a lo mejor su logotipo. Si, son moi similares. A nova é lo que antes varios que se fueron, que é lo de Beiras. Unha vetente de aquí, pero máis radical. O grupo que sacaron tamén de los, nacion... los bloqueiros, ¿no? Que outra opción. É son unha resposta deste último tempo, un soplo de, de frescura. As mareas, sí. Claro, Ferreiro. Podemos, é que tiene o tema todo este. Para conseguir algo, tenen que unirse, sin algo, cada uno por seu lado, e pásalo de sempre en Galicia. No. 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 Non. É tantos partidos, hijo, que uno ya non sabeña que tenerse. Como non sea lo que están haciendo ahora para reunirse todas as mareas. O encontro sí que soname un pouco. De eso sea, de, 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 de o, o asunto. Ah, sí, algo, algo leí, algo leí en el periódico. Pero... No, tampoco. Menos. Te sorprendeu algo? Bueno, eh, efectivamente hai un... Unha parte das cuestións que, que non se controlan por parte, pero eu vexo que hai unha polo menos nesta mostra, bastante información. No, no, alguna, sí, bueno, alguna, efectivamente, algún, bueno, hai, hai sí, sí, información. Alguna incompleta e eh, pero que mellor que eh, outras veces. Eu, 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 certo, que veces, é certo, mellor que outras veces, de acordo. bastante máis e eh, mira que o lío importante, eh, sí. Julio Sequeiros. Bueno, eu quixera plantear unha eh, cuestión que tiene que ver eh, con o concepto de hegemonía. ¿eh? Sí, a mí me da la sensación de que el bloque eh, está eh, luciendo una hegemonía que realmente no tiene, te lo digo con toda la cordialidad del mundo. ¿eh? Es decir, eh, si nosotros cogemos desde las autonómicas, por ejemplo, ¿eh? Eh, las europeas después, las últimas autonómicas, ¿eh? donde pasó a ser, eh, eh, o sea, tienen menos diputados de los que tiene Ague, ¿eh? como resultado de esas elecciones tomas las europeas después, tomas las municipales ahora, a mí me da la sensación de que eh, no es el Vénega el centro de lo, de lo que es el nacionalismo gallego. Es decir, yo creo, eh, entiendo perfectamente eh, eh, que a nivel personal pueda haber TICs eh, que de alguna forma de gran familia... Eh, que, que ha ido, digamos, un poco cuesta abajo en toda esta modificación del mapa político que estamos viviendo en España. Y a mí no sé hasta qué punto es esa, esa visión del elemento central del nacionalismo, eh, eh, que se sigue conservando en el corazón, pero que en la práctica no existe, no es así, eh, eh, lo que está impidiendo el que pueda haber una candidatura única a la izquierda del sol. Es decir, a mí es la impresión que me da. Bueno, eu creo que eh, todo é opinable, cada un, todas as opinións son respetables, pero vamos a ver o que está claro, para min, eh, coñecendo un pouco o panorama e tamén as, as cifras, eu creo que hoxe eh, existe unha fragmentación importante do panorama político na esquerda e dentro do nacionalismo, pero tamén é certo que hai unha organización que conserva unha, unha presencia en todo o territorio, antes comentaba o resultado das eleccións municipais que reflecten de algún xeito eso, e que o BNG. Non pretendo eh, facerme, digamos, co concepto de xemonía para o BNG, non é esa cuestión, o importante é representar a unha parte importante deste, deste país, que é o que aspiramos, e, e creo que, sinceramente, hai eh, oxe poucas forzas que podan poñer en riba da mesa eh, digamos, unha, unha amplitude organizativa e de representación institucional como a que tengo BNG. ¿no? Saber, Bence, hoxe soupemos falando de Cataluña que as, eh, a CUP propón unha presidencia coral eh, para a Generalitat de Cataluña. Eu non sei que lle parece a fórmula. Bueno, como estamos nun, en Cataluña, están nun período realmente extraordinario, pues tamén as propostas extraordinarias e creativas pois pues, poden ter o seu, o seu sentido. Obviamente, Eh, as CUP están entendendo que non se trata de conformar un goberno para gobernar de xeito ordinario, senón que se trata de pilotar un proceso que les consideran que debe ser un proceso que conduza a, que a independencia obviamente non sei en que se concreta esa, bueno, esa foi presidencia Foi unha proposta que simplemente Coral, foi mencionada no? por unha da representante, unha representante da, da CUP en unha radio. quen teria votado Xavier Vence se si, eh, poidera ter votado en Cataluña? Pois eh, eu creo que calquera das opcións que representaban a opción soberanista en Cataluña podía ser válida. A ver, tanto si Esquerra, me... Pero, expo, que me... Jus sí, a pesar de estar con expo... metida aí. Sí, eu creo que neste momento é eh, un momento extraordinario, unha candidatura para un objetivo que les definían como plebiscitario, e polo tanto era unha candidatura moi plural, moi plural, e non era tanto o perfil eh, ideolóxico esquerda-dereita o que a definía, senón o obxectivo de ganar unhas eleccións para levar adiante un proceso independentemente do que houbera en cada unha desas eh, patas, digamos. O digo pola acusación explícita das CUP, eh, da CUP contra eh, Convergencia e eh, a súa so, so vencellamento á corrupción. Bueno, hai momentos en que debes eh, unhas eleccións eh, tamén incorporan un elemento de pragmatismo importante. Neste momento si algúns Pero hai límites para si o alguien, pragmatismo? Si alguien, si alguien podía encabezar ese proceso, elevarlo a término, era sin duda esa coalición, ¿no? En ese sentido, yo creo que, bueno, una de las razones que podéis justificar ese, Adina. ese apoyo. ¿no? Sí. A ver, yo creo que esta idea del de, objetivo, comparto lo que decía Venancio, ¿no? De que el objetivo de tener un grupo parlamentario propio es muy deseable en Galicia, ¿no? Eh, y eso es algo que, que me parece una idea muy buena y que creo que el Benegán, sí, que el Benegán, eh, que, que quiso capitanear eso, me parece, me parece muy bien, ¿no? Eh, pero dada esta fragmentación que hay en este momento en el nacionalismo, obviamente en una comunidad no tiene que haber no tiene por qué haber una sola opción, pero hay cierta fragmentación que hace que el espacio ideológico sea compartido de una forma que, como vimos, no solo aquí, pero yo creo que también es un poco más extendido, la gente no comprenda muy bien, no comprenda cuáles son las opciones, eh, ideo no, no tanto ideológicas a lo mejor, sino de programa político que cada opción defiende. Entonces, en estas, en estas circunstancias, eh, ¿cuál es la razón que, que piensas que, que hay detrás de esta... Eh, de esta digamos, falta de, de ilusión a lo mejor que, ha, que en este momento el, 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 el Bénega genera, ¿no? que ha perdido la, mucha de la ilusión que tenía ¿no? y que despertaba en un sí. sector importante que se ha ido, me refiero sobre todo al sector que se ha ido a estas fuerzas, ¿no? a, por ejemplo a Nova o a, que ha votado sí. a AGE en elecciones pasadas, eh, ¿Cuál es, ¿Cuál es tu opinión de eso? Parece más bien una cuestión, como la gente no diferencia ideológicamente y no diferencia el programa político, por lo que parece, parece más bien una cuestión de dinamismo ¿no? dentro de, la, de estas fuerzas políticas que la población percibe como algo interesante, ¿no? como algo que en este momento eh, bueno, pues despierta cierta ilusión. No, A ver, ¿no? no sé cómo sí, decirlo sí. de otra manera. No, o sea, yo creo que hay m, diferentes cuestiones ahí en, en esa pregunta. La ¿no? primera es eh, que... M, um, Como se viu na nesta reportaxe que se fixo na rúa, a xente se si identifica claramente algunhas ideas claves do que representa o BNG para este país. Non? Mm. Eso, eso creo que está asentado por outro lado, o que si sí hai neste periodo que estamos vivindo nos últimos tres, 4 anos, hai unha crise política e unha crise de representación e os partidos políticos os partidos políticos con historia de algún xeito se sinten eh, trasteados por unha ciudadanía que está por decirlo así, rebotada co sistema político, coas institucións e cos partidos políticos en general de tal forma que calquer cousa nova que aparece mm, de algún xeito ten un certo encanto, polo menos temporal, o que ocurre que suele ser efímero, como estamos vendo, é bastante efímero. Entón, nese, nese sentido, o BNG, que é un partido con historia, con un proxecto moi claro, pero con unha historia, que é moi claro no sentido de apostar pola transformación do país e da sociedade o que sí é certo é que por moita xente se enganchou a, a, a outro tipo de alternativas que apareceron de pronto no panorama eu creo que ese é un momento que estamos vivindo hai que pasalo eu creo que en boa parte é como un sarampelo que seguramente lleven ben a sociedade porque necesitaba de algún xeito un, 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 como un, un pequeno terremoto que obrigara a todo o mundo a repensar as propostas e a forma de dirixirse á ciudadanía. Nese sentido, BNG estamos dando pasos. O feito de que apostemos por unha candidatura de unidade que renunciaramos a siglas neste momento é precisamente unha forma de acercarnos, de facernos máis próximos, de facilitar Pero máis claramente hay... a participación da ciudadanía na elaboración das da candidaturas e os programas. Ainda está de que no? pode haber opcións dunha candidatura de unidade? Bueno, o sea que, que se tira, en se, calquera caso bote de hay... economista, se tibera que decirme eh, unha probabilidade, un porcentaxe de probabilidades de que esa candidatura exista e que este o bloque, porque iso non será unha candidatura de unidade, habería dúas candidaturas. E que porcentaxe de probabilidades hai de que iso aconteza? Oxe bueno, por oxe? Eu, desde logo, o BNG vai participar nunha candidatura de unidade. Pero, e vai, sí. haber, vai haber diferentes forzas políticas e moita ciudadanía plural ao redor desa candidatura na que vai estar tamén o BNG ao lado de Pero estamos xente. falando da outra, desa de, de, de confluencia. Da outra sí. depende, depende, obviamente, non só da nosa vontade, sino da de outros. Por lo tanto, dígame, dígame eu un, unha Eu espero que ainda sexa posible que esas forzas, ou polo menos algunhas desas forzas acaben vendo a necesidade 10%. de confluir. Non sei, eso poñerlle porcentaxe... Pero, as non Que non, non, non saiba funcionan... algo que son xornalista, pero que non saiba voste... O, o 50%. O 50%, 50 quer decir que pode ser sí ou non o sea, a mesma proporción. É como 0 grados, non? <laughs> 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 bueno, queríamos eh, falar dun asunto que hoxe tamén en noticia e que ten que ver eh, con Rodrigo Rato. Eh, Pablo Carballo, moi buenas noches. Boas noches. Hai novedades uh, con este hombre que tuvo sí, tantísimo bueno. poder e tantísimo dinero. Vamos entendendo por qué. Si, hai moito... La verdad é que a última semana se le ha complicado moito a cosa. Eh. Acaba de... De abandonar hace menos de una hora la comandancia de la Guardia Civil de Tres Cantos haya declarado como imputado por varios delitos económicos, entre ellos el cobro de comisiones, el alzamiento de bienes o el blanqueo de capitales. Vamos a intentar explicar por qué, nos vamos a remontar, si os parece, hace justo hoy una semana, era 24 del mes de septiembre. Entonces le embarga a la justicia. El, el sueldo que cobra del Fondo Monetario Internacional. Un fondo que en principio cobraba de por vida y que ascendía a unos 70.000 euros anuales. Ya lo habían hecho con 18 millones de euros. Lo hace justo después de tomar declaración la justicia a este hombre, Domingo Plazas, un abogado. Era el responsable de una sociedad que se llama VivaWay LTD. Y que estaba ubicada en un paraíso fiscal. Concretamente en esta pequeñita isla que están viendo aquí, que se llama Gensley y que pertenece a al Reino Unido. Bueno, pues Domingo Plazas crea en noviembre del 2011 una empresa que se llama Cradonara, que pasa a manos de Rodrigo Rato, va a ser el responsable de esta empresa. Desde Vivaway LTD a Cradonara, Domingo Plazas transfiere a lo largo de ocho años, entre 2006 y 2014, 6 millones y medio de euros. La justicia no sabe de dónde proviene el dinero, pero lo que sí sabe Hacienda es que Rato no declaró ese capital. Este es solo el principio, porque nos vamos a situar con Rodrigo Rato como presidente de Bankia. Ahí parte la operación que hoy ha acabado como imputado con el ex vicepresidente del gobierno. Dos millones de euros brutos anuales cobrado entonces Rodrigo Rato. Bankia, con él como presidente, contrata una intermediaria para. Contratar después publicidad. Alvisa, inversores y asesores. Una empresa que capitaneaba este hombre, Alberto Portuondo, que ahora está en prisión, en la cárcel. La justicia cree que es el testaferro de Rodrigo Rato. A través de esta sociedad pantalla, eh, Bankia contrata publicidad a dos grandes agencias, Zenit y Publicis. Lo hace por un valor de 40 millones de euros en dos años, 2011 y 2012. Estas dos empresas revierten 2 millones de euros. En Alberto Portuondo, en Alvisa Inversores y Asesores, es decir, en quien le había subcontratado. ¿Qué hace Portuondo con ese dinero, con esos dos millones de euros? Bueno, pues lo reparte generosamente con otra empresa que se llama ...Crandonara... ¿La recuerdan seguro? La empresa de Rodrigo Rato, de las que hablábamos previamente. 833.000 euros que van a manos de Rato. La justicia le ha preguntado a Portuondo por qué le paga 800.000 euros a Rato. Bueno, la respuesta de Portuondo. Que le ha dado a la justicia es que era por informes verbales, informes verbales de los que no existe ningún tipo de documentación escrita, nada que lo puedan probar. Dice que le pagaba unos 40.000 euros al mes por esos informes verbales. Rato, a su vez, utiliza este dinero, parte de ese dinero, casi medio millón de euros, 495.000, para desviarlos a otra sociedad, una sociedad alemana de nombre Wagerpleta, con el que posee Fernanda. Parte casi la mitad de un hotel en Berlín. Bueno, pues eh, cosas que tienen que ver con Rodrigo Rato. Eh, no sé si tenemos más información. Eh, ¿Acabamos aquí o tenemos Sí, alguna podemos cosa hablar. Más? Eh, porque bueno, las cosas. Eh, esto es por lo que ha declarado hoy, para tenerlo claro, los delitos que se le acusan, pero últimamente hemos conocido más cosas. Por ejemplo, que Rodrigo Rato, eh, sabemos que en 1996 nombra a Francisco González como responsable de Argentaria, del Banco Público. Francisco González, que tras la unión del Banco con el Banco Bilbao-Vizcaya pasa a copresidir ese grupo, el BBVA. Bueno, pues eh, no que hemos conocido también últimamente, Argentaria habría condonado, según publica un diario digital, ahí están viendo los documentos que aporta, más de 50 millones de pesetas de entonces, 300.000 euros justo antes de la fusión, en intereses de demora y comisiones de impagados a una empresa. Construcciones Riesgo. ¿Quién era el propietario de esa empresa? Rodrigo Rato, que además la cerró. Tras la condonación, Rato era entonces vicepresidente y ministro de Economía. Pero hay más, porque ya al frente del BBVA concedió sucesivos préstamos, según publica ese mismo medio digital, a Rato y a sus familiares, con un aval insólito, garantías don Rodrigo. Es lo que aparece en la nomenclatura eh, de esos créditos sucesivos. Hay que recordar que ya por aquel entonces, año 2002, este capítulo acabó en el Congreso. Vamos a recordar aquel momento. Mire, al frente del nuevo banco queda un amigo suyo, el señor González que cuando Argentaria era pública, le concedió a su entorno familiar al menos dos créditos. Y su señoría está haciendo públicamente amenazas a personas cuya única razón es que son familiares de familiares. Bueno, la intervención de Rato continuó, indignado, porque era una persecución política, entrar en la intimidad de un adversario político. Venancio, yo no sé qué queda por decir de Rodrigo Rato. Pues mira, yo creo que queda por decir eh, <laughs> algo. Vamos a ver. Eh, Rodrigo Rato es un ángel caído. La pregunta es, ¿cuándo cae? Y cae cuando cae Bankia. La siguiente pregunta es, ¿qué hubiese pasado si Bankia no hubiese caído? No hubiese caído Rodrigo Rato. No hubiese caído Rodrigo Rato. Entonces, lo que estamos viendo es como una persona de una, de una eh, imagen eh, fantástica. Solamente empezamos a conocer lo que se esconde detrás porque ha tenido la mala suerte a su juicio de que su gran operación que era Bankia cayó. Y eso te iba a preocupar de cuántos hay, cuántos, lo digo, ratos hay, que han tenido su Bankia y su Bankia no quebró. En cualquier caso, tú pronosticas que los problemas para el rato no han hecho más que empezar, que en estos momentos al Partido Popular Hombre, le interesa. Eh, que salga toda la porquería de rato para dar imagen de que están haciendo algo en relación con este asunto? Eh, indudablemente, en el caso de Rodrigo Rato, sabemos de él muchas cosas porque, porque nadie las tapa. Esto está claro. Si nadie las tapa, es posiblemente porque el Partido Popular eh, no está haciendo ningún tipo de presión para taparlas. Si no, no creo que un banco que pertenece al FROP todavía sea un foco tan fuerte de información, porque la mayoría de lo que aquí ocurre es porque gente dentro de Bankia está contando, lo está contando. Eso es lo que, lo que está eh, ocurriendo. Por otra parte, hay otro elemento más. Yo no creo que Rodrigo Rato sea un ratero que se juega su prestigio por un millón de euros, que es lo que aquí va a llevarse de comisión. Es decir, si él lleva el millón, que yo creo que lo puede llevar, o sea, yo creo, aunque obviamente es presuntamente es inocente, eh, a mí me parece que aquí lo que estamos es ante una trama. Que donde el millón no es más que una gota de agua. o sea Acabamos de saber, eh, o sospechamos, de los 6 millones que hay de la banca de inversión eh, suiza, sí. que le pagó bueno, esa operación que se conoce. Sabemos de aquí de un millón más, pero esto no puede ser mucho más. Esto, esto tiene que ser mucho más. Yo creo que claro. lo digo rato, llegó a, a, a llevarse todo lo que pudiese. Ibas a decir algo más concreto, que te, que te cortaste. Sí. <risa> <risa> no. un... ah, por todo. <laughs> eu creo que neste caso non se idioma é eh, moi ilustrativo Porque este non é Don Rodrigo, este é o rato directamente <laughs> Non é sí, o nome que hai que darle eh, Non lle caeu banquia e que, verán, eh, se hai que pensar Que este home eh, pudo ser o presidente do goberno da España Porque o dedo de Aznar, cando tiño, tuvo que lexir entre Lato e eh, Lajoi E o Párobo No, primeiro el exigo a rato, e rato non quixo El parvo. Claro. O sea, a persona que Después, podía, rato quiso, non quixo Aznar. ¿no? A persoa que, podía, podía que controlar que aznar. Eh, aznar. que pensaba que podía controlar, Logo se viu que se viu e eh, que era o home del ¿no? Nese sentido, eu eh, vou recoller ese, rematar ese balón que ti centraches, o Partido Popular vai meter na cárcel, a, lo digo, antes a selección será Aí ¿no? sí, sí. está, el a quen lle tocou, e eh, lle tocou a, a, a Rodrigo Rato. Pero o Partido Popular xoga eh, con Lume. Lume. Porque Rato non é Bárcenas. Porque Rato é eh, unha figura fundamental na construcción do Partido Popular. Na construcción do discurso de xestión do do, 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 da xestión económica do Partido Popular era, eh, digamos, o inspirador eh, eh a persoa da que presumía o Partido Popular e mesmo En este mandato de Rajoy hubo un momento cando volveu do Fondo Monetario Internacional que parecía que en rato iba a protagonizar o novo milagro económico español. Eh eu non teño dudas de que se Rodrigo Rato entra no cárcere, que eu creo que vai entrar, se abrirá un proceso sobre eh as eh, corrupcións do Partido Popular e a falsedade do discurso económico que levai manchar o discurso actual que fai o Partido. Julio Bueno, yo te, eh, fundamentalmente dos cosas. ¿no? La primera, yo creo que esto es un tema eh, prácticamente patológico. ¿no? Un señor que se dedica a sacar eh, 2.000 y mil euros de un cajero a las 5 de la mañana eh, y este tipo de cosas. ¿no? Es decir, a, otra cosa. ¿eh? De, de, a mí me gustaría saber cuántas cajas de ahorro pasó, a la, pasó lo mismo en algún determinado momento. ¿no? Que se contratan publicidades, contratos y tal y cual, y hay una comisión para el señor A o el. O el señor B. Y después en lo que, en lo que significa digamos, la propia persona de Rato frente al Partido Popular. Es decir, aquí hay un detalle, ¿no? el, eh, que es como entra este hombre en, en el Partido Popular. El padre, eh, eh, el, el padre de Rato, que era banquero, era muy amigo de, pues, de Manuel Fraga, no sabía lo que hacer con este chiquillo, ¿eh? y lo coge de la mano eh, y entran los dos en el despacho de Fraga. Y le dice, mira Manolo, este es hijo mío, te lo dejo aquí para que hagas algo bueno de él. ¿eh? O sea, en el fondo, digamos... Estabas tú allí. No, no, esto salió publicado en varias veces, en varios sitios. Tenían tamén unha emisora de radio, recordaremos, radio, rato. O sea, en el fondo, digamos que es. Eh, si tú eres unha persona importante e <laughs> tienes un hijo que non sabes lo que hacer con él... <laughs> acaba, acaba de vicepresidente del gobierno. Pues acaba de vicepresidente del gobierno. <laughs> Esta es la lectura. Dejado una cosa nada más eh, voy a preguntar a Xavier Benzic que opina, por supuesto, do caso rato, falta me pero unha noticia que nos chamaba moito a atención, que ten que ver con toda a xente que non vai participar eh, nas vindeira as eleccións que non vai aparecer nesas listas, supoño que un proceso complicado que están vivindo nestes momentos os partidos para colocar a todos eses candidatos. Hai algúns que xa están dicindo dende días de, de que non, non van concurrir as eleccións do vindeiro 20 de decembro. Unha delas, Trinidad Jiménez, o que sucede, o que acontece, é que hai sospeita de que a porta xiratoria pode empezar a eh, dar voltas outra vez. Mira, eh, perdón, Mila Méndez. Pois pues bien, despois de 15 años en la primera línea, Trinidad Jiménez ha anunciado que lo deja. La que fue ministra de Sanidad y Asuntos Exteriores con Zapatero abandona la política activa. Las especulaciones sobre cuál puede ser su futuro apuntan ya a la empresa privada, concretamente a un consejo asesor, el de Telefónica. La socialista puede así acabar convirtiéndose en la sustituta de Rodrigo Rato. Se da la casualidad de que el puesto de asesor internacional que está vacante es el que Rato tuvo que dejar libre por sus problemas con la justicia al parecer, felipe gonzález podría estar siendo el mediador en esta operación. en su día fue padrino político de la exministra y mantiene una buena relación con el presidente de la operadora césar alierta. si finalmente se confirma este rumor, trinidad jiménez se sumaría a un organigrama en el que ya hay varios exdirigentes del pp y del psoe, los exministros eduardo zaplana y narcís serra, popular y socialista, respectivamente, trabajan ya para telefónica, iván rosa, marido de soraya sáez de santa maría, también la polémica de las puertas giratorias en política vuelve a estar de actualidad. Recordamos solo algunos de los fichajes más polémicos. Felipe González en Gas Natural, Aznar en Endesa, Elena Salgado en la filial chilena de esta eléctrica, Chilectra. Pedro Solves en Bercles, Josep Piqué en Buelling primero y después en OHL, Josuyoni Maz del PNV, en Repsol, Isabel Tocino en Enegas. Son solo algunos ejemplos de una lista que promete seguir creciendo. Trinidad Jiménez ha reconocido que tiene varias ofertas encima de la mesa, pero hasta que acabe la actual legislatura no va a tomar una decisión, Fernanda. Bueno, será legal, pero bonito, bonito. Xavier Vence no parece, ¿no? Pues no, la verdad es que. Eh... Eu creo que o caso rato é simplemente a punta do iceberg do que a élite económica española, en particular madrileña, e a élite política da dereita do Partido Popular. Eu creo que eh, realmente hai un entramado, hai un entramado que seguramente os militantes da dereita do Partido Popular dos nosos povos e, e das nosas vilas lle escandalizaría se si coñecese cales son, digamos, os negocios os nego... como usan o poder político para o beneficio propio das súas familias e das súas empresas e como é e con que criterio se toman as grandes decisións a nivel de Estado de un partido como o Partido Popular. Non? Eu creo que hai realmente no Estado español é un, un, un modelo de capitalismo moi pouco productivo e moi pouco innovador, o, que hai, o empresariado que hai é un, un empresariado en general bastante cutre que vive dos negocios das concesións públicas é moi, sempre moi pegado a, as migallas que caen do poder e Rodrigo Rato e a súa familia ven daí, ven daí tamén das concesións do franquismo e dos negocios no, no réximen e todos os demais, os de Esperanza Aguirre e todas as familias do poder do Partido Popular madrileño eran tradicionalmente e siguen sendo persoas que usan o poder para o enriquecimento de toda a súa, de toda a súa rede familiar. E ese é o problema que, que hai neste país. Por iso, para nós, por exemplo, para min, eu creo que cando falamos de corrupción vai moi asociada a centralización do poder en Madrid, porque a centralización do poder económico e político en Madrid bueno, crea un caldo de cultivo para toda esta tropa Benz, que vive na corrupción que, que é terrible. Teño que lembrarlle que, hai varias operacións judiciais abertas para investigar. Non son comparables. A verdade es é que non, no, no son comparables. Por exemplo, a que está máis recente operación Patos tamén se está falando no, de, de concesións... Mira, toda, a de, de... toda a corrupción debe ser perseguida todas esas tratos de favor de empresas co poder, eh, sexa municipal. É un pouco mesmo, pero con outra dimensión, non? Efectivamente, ¿no? esa é a cuestión. A cuestión é que estamos falando de escalas claro, absolutamente obscenas. diferentes. Claro. Entón, unhas cousas son as corruptelas que deben ser perseguidas e que son bueno. igualmente condenables, e outra cousa é cando todo un sistema económico se construe a través de esas relacións, non só máis cunha corruptela, en ¿Eh? un... se... aducicar contratos a dedo máis cunha corruptela e cobrar comisións por eso, é un delito sí, de corrupción. Sí, De regalos, está claro, está mal, etc. Claro. Pero é que aquí estamos falando doutra cousa, uh -huh. e o problema é que as grandes políticas de Estado uh -huh. eh, están marcadas polos intereses cruzados que hai aí, e así se favorece a telefónica, así se favorecen as grandes constructoras do palco do Bernabéu, uh -huh. así se fan as grandes concesións, así temos ao final todo o presuposto público. Por exemplo, dar nosas administracións públicas gestionadas por cinco uh -huh. grandes empresas madrileñas, que son as que xestionan as concesións e as contratas de casi todo. ¿no? E iso si, consigues si. a través da influencia política. É mm. rato, é sí. un dos representantes. Eh, Díxeme rematar eso. esta conversa antes da última pausa de publicidade eh, casi como empezamos. Se tibera que poñerlle eh, un adxetivo o tono do encontro que mantivo hoxe con Xoso Manuel Beiras, cal sería? Cordial, tenso... Sempre cordial. Sempre cordial. Sempre cordial. Sempre cordial. Nica, nunca houbo tensión entre Beiras e vostede? Pois pues, non. No, no. o cual non quere decir que coincidamos nas valoracións políticas que facemos, pero o trato é sempre cordial, respetámonos moito como non podía ser de outra maneira, e eu teño un grande aprecio, e se xa cal xa as diferencias que teñamos, no trato personal, pois sempre, eu creo que, eh, moi bon. Que o que menos lle eh, perdoa, digamos, a Veiras, de decisións políticas, estou falando, lóxicamente. Bueno, pois, eh, sinceramente, creo que nos pasos que dou nos últimos anos, eu creo que, eh, de algún xeito, non reforzou o nacionalismo, sino que o debilitou, e, en cambio, sí que favoreceu a, mm, digamos, a implantación no país de forzas políticas de carácter estatal que, se si non fora, digamos, da súa man, posiblemente non terían eh, esa oportunidade. Non? Nese sentido... Eu creo que así como contribuiu durante moitos anos a reforzar o proxecto nacionalista, desde o meu punto de vista nos últimos anos non o está reforzando precisamente. Xavier vence, moitísimas grazas, de verdade. Boa noite e boa sorte. Última pausa de publicidade, volvemos enseguida. O Xe nos contará outras cosas del día e tenemos o de recordo de resumen desta larga semana.